Ola, que tal? Ola a todos e a todas. Saudámonos como cada semana porque chegou o momento da visita semanal ás bibliotecas de Oleiros. Chegou o momento de falar de libros, de suxerir ou de recomendarlles unha lectura para a fin de semana. Algo que facemos hoxe con María José Expósito. Que tal, María José? Moi bo día. Hola, que hai? Que tal? Benvida. Gracias. Bueno, pois con María imos falar de libros, como cada semana, imos falar desas recomendacións, desas túas recomendacións que cada venres nos traen aquí desde as bibliotecas de Oleiros. Unha delas, pois, para a xente miúda, para a xente cativa, e outra para adultos. Se queres, comezamos, como sempre, polos pequeniños. Pois sí, a verdade é que encantadas de poder recomendar en Radio Oleiros estos libros que traemos cada semana. Nos encanta. Bueno, pois nós tamén estamos encantados de que nos recomendedes cada semana unha lectura. Pois sí. Mira, para os máis pequenos da casa, hoxe para o público infantil, hoxe traigo un libro que se titula Montañas na cama, e a súa autora é María Molina, ainda que firma co diminutivo de Maricuela. As ilustracións son de Sonia Wimmer, está editada por Oco, é un álbum ilustrado infantil, e que eu recomendaría de que o leran os nenos cos pais. Despois creo que se vai a entender o porqué. Foi galardonado pola Fundación Cuatro Gatos como un dos mellores libros infantís latinoamericanos. Esta fundación, a Fundación Cuatro Gatos, ten sede en Miami, está destinada á promoción da literatura infantil, sobre todo, pues eso, no, entre o público de fala hispana. Con esta distinción realmente recoñece a calidade literaria, pero tamén, e sobre todo, a calidade plástica da obra deste Montañas na cama. Aquí en España editouse no ano 2016, eu creo que é un álbum original e divertido, e que, sobre todo, aborda con moitísimo humor, naturalidade e moitísima mancheas de ternura un tema pois que a veces aos pais nos costa moito traballo, como é o de tratar cos nenos, sobre todo cos pequenos, como é o tema da sexualidade. Nesta historia nos contan que Martín, o protagonista, un neno de ao redor de 6, 7 anos, pois cando se mete na cama ten moito medo, entonces intenta superar todos esos medos pois dun xeito ingenioso. Escóndese baixo as mantas da súa cama, para así pois despistar o que el chama son bichos, que son os bichos das sombras, claro. Pero unha noite Martín decide perseguir todos esos temores ata a habitación dos seus pais. Ali, cando chega á porta, pois oe unhos ruidos extraños. As expresións que Martín oe desde a porta da habitación de seus pais, a él lle fan pensar que seus pais deben de estar subidos a unha montaña, porque está, non sei, el ve algo raro, abre a porta moi despaciño e ve algunha cousa rara. A imaginación de Martín é desbordante, claro. Entonces, que pensa él? Claro, meus pais están de excursión. E claro, esos ruidos, deben de estar a comer a tortilla, esa tortilla tan rica que fai a súa nai. Enfádase Martín e di, a mí non me avisaron. Así que Martín sube esa montaña que ve desde a porta e avisa aos seus pais que él tamén quere comer desa tortilla de patacas que están comendo os seus pais. En fin, é algo moi natural, pero que está relatado con humor, con inocencia. E de todas maneiras, ainda que bueno, que está eso relatado como se fora un conto para nenos pequenos, realmente a historia en ningún momento pretende ser unha cortina de fume, sabes? Sino que o relato nunca elude a realidade do que sucede ali na habitación dos pais, e sirve como instrumento a utilizar, claro, pois para tratar un tema que... Sí, que ás veces é complicado. Exacto, que máis... Sí, e a veces non o admitimos, non? E nos resulta bastante embarazoso pois abordar cos fillos, non? Eu diría que a naturalidade e a delicadeza e a esencia do álbum, os pais de Martín, en canto poden,
acláranlle que non iban de excursión á montaña, senón que pois estaban a querer moito e que así é o amor, non? Estos dous adxetivos de naturalidade e delicadeza tamén nos poden servir para definir, non podemos olvidarnos, por suposto, nunca nun libro infantil das ilustracións, non? Das ilustracións de Sonia Wiener. Ademais, a ilustradora decide que Martín, nesa excursión que fai desde unha habitación a outra, pois leve un osiño de peluche, que sobre todo cando o vemos a Martín de costas, pois o osiño de peluche é o que reflexa os estados de ánimo de Martín nese momento, non? Do neno protagonista. Sí. En fin, eu creo que é unha historia que sirve para facilitarlle ás familias, pois eso, que traten un pouco con frescura o tema da sexualidade, e que o neno non quede coa sensación de un pouco de fraude, non, despois de oír a veces explicacións non demasiado consistentes por partes dos pais. É un tema difícil de tratar, escabroso a veces de tratarlo, ¿no? Sí, embarazoso, como decías antes, claro. Claro, pero que é natural e delicado, se debe de tratar con tenrura, e que, bueno, que este libro, pues a mí me parece de verdad maravilloso para isto. Eu, de todas maneiras, o recomendaría para nenos a partir de 7 ou 8 anos, e o temos nas bibliotecas de Rialeda e Santa Cruz. Moi ben, e o título Montañas na cama. Montañas na cama. Montañas na cama. É Editorial Loco, que é unha editorial, pois eso, que saca uns libros moi bons, a verdad. Moi bons. A autora decíamos Maricuela, non? Maricuela, sí, é María Molina, ainda que la firma co nombre de Maricuela. Perfecto. Bueno, pois esta recomendación decías 7 ou 8 anos aproximadamente, a partir de 7 ou 8 anos, sí. Claro. Despois para adultos, que ala é a suxestión que nos traes? Pois mira, para os maiores traigo un libro que se titula La Uruguaya, e o seu autor é Pedro Mairales, editado por Libros del Asteroide, que tamén, a mí sempre me gusta falar un pouco das editoriales. Hai editoriales, pois eso, que se caracterizan porque os libros que sacan son de certo valor e de certa calidad literaria. Eu xa tiña preparado antes desta semana este libro, pero me acabo de enterar, creo que foi o luns ou o martes, que lle acaban de dar o premio Tigre Juan, que é un galardón literario fundado en honor da novela do mismo título, Tigre Juan, el curandero de su honra, do escritor Ramón Pérez de Ayala. É un premio que se dá en Oviedo, e se premia a mellor novela en lingua en castelán, publicada nos 12 meses anteriores á convocatoria do premio. E acaban de dar, creo que o día 14 ou 15 de novembro, lle deron o premio a esta novela, que conste que eu xa a tiña preparada para Radioleiros, non? Pero sí, bueno, comentar eso, non? En primeiro lugar. A verdade é que este libro foi publicado con gran éxito en Argentina, Pedro Mairales é argentino, e chega ahora a España, como digo, pois eso, da Manda Editorial Libros del Asteroide, que é unha editorial dunha certa calidad literaria, non? É unha novela divertida, eu creo que divertida, e que din os entendidos que sin lugar a dudas, confirma seu autor como un dos máis destacados narradores da literatura argentina contemporánea. Fálanos a novela, nos presenta un protagonista, escritor, entrado xa na cuarentena, que viaxa desde Bos Aires ata Montevideo para recoller un sobre con cartos que lle mandan desde o estranxeiro os editores das súas novelas. E que non pode, bueno, mellor dito, non lle interesa recoller no seu país polas restriccións de cambio de dólares no momento en Argentina, non? Porque non sería pois unha transacción moi ventaxosa a de dólares a pesos, non? Estamos no momento ese trascendental de Argentina. O protagonista, que creo que todavía non dixen como se chamaba, Lucas Pereira, Lucas cruza o Río da Plata en un transbordador hacia Montevideo. Estos cartos que vai cobrar, pois a él lle van a permitir vivir mellor, claro, e sobre todo asegurarlle unha temporada de tranquilidade económica para seguir escribindo, non? Pero
vamos descubrindo ao longo de primeiro do viaxe en transbordador e despois en autobús ata a cidade, ata Montevideo, de que este non é o único motivo da súa viaxe. Lucas vai aproveitar para encontrarse coa muller que dá título ao libro, la uruguaya, unha rapaza moi nova, e que coñeceu nun anterior viaxe, e que el pensa que a seduciu nese anterior viaxe, non? Entonces, Lucas, nos encontramos a un Lucas que cuarentón, que vai saltarse varias normas legais. Por un lado as económicas e por outro lado as conyugais, non? Vai traicionar a súa muller. Lucas está casado e ten un fillo. E sí que é verdade que nestos momentos o matrimonio de Lucas non pasa polo mellor dos momentos, non? A uruguaya, a outra protagonista do título, chamase Magalí. Aínda que ela, durante toda a novela, prefire que se lle chame polo seu apelido. O seu apelido é Guerra. O sea, constantemente na novela que eu creo que hai nun principio que a fala de Magalí, pero despois durante todo o tempo se lle chama Guerra. Guerra ou Magalí é guapa, moi guapa, e mezcla certa candidez con un aire de misterio, que eu creo que os lectores, ou polo menos a mí me pasou, me levanta certa sospeita, sabes, sobre a acción. Por outro lado, na novela, Pedro Mairal, ademais destos dous protagonistas, eu creo que hai unha outra protagonista que a mí me parece que a describe espléndidamente, e que é a bulliciosa e cosmopolita cidade de Montevideo. Realmente o autor fai un plano da cidade, fai un plano, eu diría como que a cartografía, sabes? Nos encontramos o protagonista camiñando polas súas avenidas, moi descritas, moi ben descritas, entra no centro comercial, é como desas novelas que vas lendo e parece que vas ti camiñando, sabes, como si no Google Map. Como ahora que está eso do Google Map que ti camiñas pola rúa, pues Pedro Mairal consigue nesta novela. Incluso hasta parece que entras nas tendas dos chineses que hai polas avenidas de Montevideo. En apenas 180 páxinas, porque é unha novela que non é destas novelas bestseller de 500 páxinas, sabes? Pois nos adentra nunha novela bastante inquietante e atrevida, e que eu diría, eu son moi atrevida, pero que fala pois dos últimos coletazos dunha adolescencia perdida, reflexada no personaxe protagonista. Eu diría que como un Peter Pan cuarentón, sabes, inmerso nunha crisis matrimonial, e que nese momento pues, se lle ocurre cobrala en especies coas perspectivas de pasar, pues eso, un día na compañía dunha xomen amiga, pero, vamos, que el pensa non nun simple paseo, sino nunha aventura amorosa en toda regla. Incluso o seu ego machista en ningún momento pensa que lle pode sair mal. E, bueno, o final da aventura deixo para que os lectores... Para que os lectores, claro. O xulgue, sabes? Na Biblioteca de Oleiros, a verdade é que non temos ningún outro libro deste autor, é un autor tamén moi novo, pero sí, como curiosidade, buscando os libros, atopeime con un DVD que o temos o hai en Rialera, en Santa Cruz, La Ventana, que está dirixida por Carlos Sorín, e o guión é de Carlos Sorín e de Pedro Mairal, deste escritor argentino. Simple curiosidade, vamos. Que non ten nada que ver coa novela, non? Non ten nada que ver coa novela, non. Está, además, esta película é do ano 2010, e a novela é do 2000, de principios do 2016, finales do 2015. Coincide como guionista, en este caso, o autor. Sí, do 2016 é a novela. A novela. Sí, o que pasa que eso foi o único que atopei del, pois está
este DVD de La Ventana. O sea, decíasme que a novela non hai en ninguna biblioteca de Oleiros, bueno, en algunha habrá, non? No, a novela sí, no. Digo outros libros hai deste outros libros autor. de Pedro Mairal. A novela a temos en Rialeda, en Santa Cruz e en Dorneda. Vale. Pero buscando a ver se había algún outro libro del, non atopei, simplemente atopei esta película que, bueno, o comento como curiosidade, non? Que aparece como curiosidade, porque, bueno, o director Carlos Sorín é un director moi coñecido, e, bueno, decir que eso, que o guión da película, pois, o fixo en colaboración con el, con Pedro Mairal. A verdade é que é un escritor que, bueno, xa ten máis obras, pero, bueno, que aquí non é moi coñecido, Ahora se está con esto, con o libro este de la Uruguaya. E de feito eso, pois acaba de recibir este galardón en Oviedo, non? Na cidade de Oviedo. O premio Tigre Juan. O libro, pois o temos, como che decía, en Rialeda, Santa Cruz e Dorneda. Moi ben, o título, recordamos, La Uruguaya, o autor Pedro Mairal, e decías que a editorial El Libros del Asteroide, que ti sitúas como unha editorial que publica, digamos, obras... Libros de calidade, a verdad que sí. En todas as bibliotecas temos bastantes libros desta editorial e son libros con unha calidad literaria pois contundente. A verdad que sí. Perfecto. Bueno, pois estas son as recomendacións que nos fai María José para esta semana. Antes de despedirnos, María José, recordar que continúan as actividades nas bibliotecas para a vindeira semana, como agora prácticamente en todas as actividades hai que, ou sin prácticamente, hai que reservar plaza, pois se acaso recordámolas, non? Efectivamente, mira, hoxe, por exemplo, en Nós temos un contacontos con Chus Álvarez, contos de animais, que todavía había plazas, o sea que calquer persoa que queira acercarse hoxe a Nós, que chame a biblioteca antes para afeccionarse, claro. Ainda que sea pola tarde, a primeira hora, para poder asistir. E despois, o mércores 22 de novembro, temos en Santa Cruz un bebé contos de 1 a 4 anos, con Chus Álvarez tamén, pequeniños, que creo que estamos empezando xa a lista de espera. Pero, o sea, as plazas xa están cubertas, pero estamos empezando a lista de espera, que sempre en bebé contos collemos nenos en lista de espera porque sempre se poñen maliños, ou non poden vir, ou cosas. Efectivamente, sempre falla algún. O próximo xoves, 23 de novembro, temos contacontos con Paula Carballeira en Lorbé, en Rialeda tamén contacontos con Ramiro Neira. E, por último, o venres, 24 de novembro, en Mera, contacontos con Gemola. Todos os contacontos son ás 6:30 da tarde. Perfecto. Cando hai algún cambio ás 5:30 porque son obradoiros, hai algunha actividade de talleres de obradoiro ás 5:30, pero os contacontos son sempre, bebecontos e contacontos son sempre ás 6:30 da tarde en todas as bibliotecas. Perfecto. E tamén temos unha presentación de libro a próxima semana, ademais creo que, bueno, pois unha persona que traballa no voluntariado de Oleiros, que presenta un libro este xoves, non? Efectivamente, o próximo xoves, 23 de novembro, ás 8 da tarde, aquí na Biblioteca Municipal Rosalía de Castro, aquí en Santa Cruz, temos a presentación dun libro de Jesús de la Fuente, que, como ti moi ben dis, traballa como voluntario aquí en Oleiros, e presenta o libro que se titula Solo el arte de sobrevivir entre tanta gente normal. El di que esta obra, está publicada por Círculo Rojo. El di que a obra é unha viaxe a través da vida de un protagonista marino que el define como un optimista inquieto e diferente. Inquieto e diferente. E que nos vai a presentar este protagonista marino unha gran variedad de experiencias que van a invitar a todos a pensar e a reflexionar sobre a nosa propia vida, non? A través do espello da vida de Marino. Bueno, sobre o arte de sobrevivir entre tanta gente normal. Efectivamente, xa solo título, non? Claro. Creo que nos di moito. A veces, además este título, eu creo, José, que a veces hasta todos o pensamos un pouco, non? Isto de sobrevivir entre tanta gente normal. Creo que moitas veces moitos o pensamos, non? Eu creo que sí.